local televisión de cerceda Boa tarde, benvidos, estamos na televisión, na radio e televisión de Cerceda en este Benres 13 de agosto. Vamos adiante xa con esa información que xa vamos a ofrecer nos vindeiros minutos. Oxe falaremos des, como é habitual, do COVID, esos datos do COVID no noso Concello e tamén en outros Concellos. Tamén falaremos des desas actividades culturais e deportivas municipais eh, para este ano 2021 2022 que pode inscribirse ata, uh, pois, pues, pode inscribirse ata o próximo 26 de agosto. Tamén que abriu xa o plazo para participar nos talleres dirixidos a mulleres coidadoras. A oficina de emprego de Monelos permanecerá pechada temporalmente por reformas. Tamén recordaremos algunha que outra oferta de emprego cine en este mes de agosto no noso concello e tamén iremonos con esa doazón de sangue en a silva e tamén inspección técnica de vehículos agrícolas en a silva e falaremos da plataforma plataforma encrobas que chama a realizar alegacións a dous proxectos eólicos e xa estaremos con deportes porque mañan sábado celebrase aquí en Cerceda un torneo de xadrez e en canto tempo, bo tempo en xeral para este vindeiro fin de semana Estamos con esa información e, como non, es comenzamos a falarles dos datos COVID e xa en Cerceda, comenzamos en Cerceda, porque en estos momentos temos 20 casos activos, un menos que na xornada de onte. Segundo nos informa a xerencia da área sanitaria da Coruña, pois, eh, tamén mm, temos que recordarles a todos vostedes que a partir de, da madrugada de hoxe venres Cerceda vai a pasar a nivel medio o que implica cambios, principalmente estos cambios na hostelería, eh, o 50% no interior e o 50% no exterior ou terraza. Por lo tanto, de novo, facemos un chamamento a todas as veciñas e veciños do noso Concello para que extremen as precaucións e respeten no máximo posible as medidas higiénico-sanitarias recomendadas. E xa a continuación, tamén facil facilitamos os datos das últimas 24 horas na comarca. Por por exemplo, a Coruña con 1.895 casos, Culleredo 246, Carballo 189, un descenso importante en este Concello e a Laracha, que ten un caso máis nas últimas 24 horas, 67 casos. En Ordes 9, Carral 11 e Tordoia con 10 casos. Con 10 casos houbo tamén un pequeno repunte nas últimas 24 horas con 818 persoas infectadas máis en toda Galicia. E nas últimas últimas 24 horas fallecían na nosa comunidade por COVID-4 persoas, unha delas que pertenece á área sanitaria de Coruña C. En estos momentos tamén continúan ingresadas 86 persoas das cales da Zoito atópanse en cuidados intensivos. E continúan en nivel alto a Coruña, Arteixo, Cambre, Culleredo, Carballo e Laracha. La Estas son as medidas que entraron en vigor dende o pasado sábado nos concellos que se atopan en este nivel, no nivel alto. E xa, como saben, están proibidas esas reunións de non convivintes entre a unha da madrugada e as 6 da mañá. Fora desa marcha horaria quedan limitadas as 6 persoas en interior e a 10 en exteriores. Na hostelería, 50% interior e 50% en exterior. E ademais na hostelería non haberá que presentar ningún certificado ata que novamente se pronuncien os tribunales tras o recurso de urxencia que presentou o xexá a Xunta de Galicia. E en canto ceo nocturno, ese horario máximo de apertura ata unha da madrugada e pechado en interior e 50% en exterior. Máis información poden, bueno, pois pues vostedes ter máis información en esa página coronavirus.sergas.gal ou tamén chamando o número de teléfono o 900 400 116. E de novo lembre que é moi moi importante seguir as normas higiénico-sanitarias para reducir ao máximo o risco de contaxio. E ora estamos con outras novas, falamos desas actividades deportivas e culturais aquí no noso Concello para a Vindeira Tempada, porque haberá Escola de Fútbol no Complexo O Roxo, en esa categoría biberón de 9 euros, con custo de 9 euros, e outras categorías menores de ata a sete anos, 12 euros. Xignasia Rímica, en Cerceda e a Silva, menores de ata a sete anos, 9 euros. Judo, en o moucho menores de ata 17 anos, 9 euros. Patinaxe artística na polideportiva de Cerceda, menores de ata 17 anos, 9 euros. Peque baile, pois vais a celebrar en Asilva e en Cerceda menores de ata 17 anos 9 euros. Equip Bossing no xinasio, tae club aquí en Cerceda, menores de ata 17 anos 9 euros. Pilates no Centro Cultural o Moucho, maiores de 65 9 euros e adultos 13 euros. Zumba no Centro Cultural o Moucho, adultos 13 euros e maiores de 65 anos 9 euros. Bailes de salón no Centro Cultural o Moucho, mayores de 65 años. 9 euros e adultos 13 euros. Manualidades no centro cívico menores de ata 17 anos 9 euros e adultos 13 euros. Pintura no centro cívico menores de ata 17 anos 9 euros e adultos 13. Inglés vaise eh, a impartir no centro cívico a partir da da 7/4 de 7 cuarto a 9 cuarto os mm, menores pagarán da mm, menores de 17 anos pagarán 9 euros e tamén, como outros anos, haberá exencións eh, e reduccións neses pagos, porque para as persoas que acrediten a condición de familia numerosa, haberá unha bonificación do 10% do prezo para os integrantes. Deberán acreditar esta circunstancia co título de familia numerosa. Tamén o caso de que varios irmáns participen na mesma actividade, os segundos e os seguintes pagarán o 50% desa de tarifa. E, por por banda, por outra por outra banda tamén no caso de necesidade socioeconómica detectada e acreditada por informe social poderán ter unha bonificación de ata o 100%. O prazo para anotarse en estas actividades remata o próximo 26 de agosto. E ahora falamos de un taller xa que dentro do servicio de apoio integral a coidadoras de persoas dependentes no medio rural levaránse a, a cabo uns talleres para mellorar a calidade da vida das coidadoras familiares. Estos talleres están financiados pola Deputación da Coruña e ademais coa colaboración da Fundación Mujeres. Os talleres serán gratuitos e tratarán sobre a xestión emocional, emocionarte, it tamén sobre ese proxecto vital, persoal rumbo á miña vida, co responsabilidade, coidarse, e eh, ser coidadas, digitalizadas, con ese manexo do móvil e eh, tamén esa prevención do acoso. Este taller celebrarase un día a semana os martes entre o 14 de setembro e o 23 de novembro en horario de 10:30 a 12:30 no viveiro de empresas no, no polígono do Acevedo. O plazo para a notarse, neste taller remata o próximo venres 3 de setembro e de novo recordamos que é totalmente gratuito. E ora estamos eh, con máis novas e eh, falamos e es que dende, de, bueno, pues a partir, a partir do próximo 23 de agosto a oficina de emprego de Monelos en Rafael Dieste na Coruña vai a permanecer pechada temporalmente por obras de mellora nas súas instalacións. Mientras tanto, as persoas usuarias desta oficina serán atendidas a partir do 24 de agosto nas dependencias de emprego Galicia da plaza Luis Soane número 6 entre planta en A Coruña E ora recordamos algunha que outra oferta de emprego aquí en Cerceda, porque necesitase fisioterapeuta aquí no noso Concello, tamén operarios de producción de fabricación carretillero para fabricación en Cerceda, cunha experiencia mínima de 4 anos. E ademais necesitanse operadores, operadoras de máquina de coser industrial, operadores e operadoras de remalladora para pezas de punto en ordes, tamén mecánicos ou mecánicos mecánicas de mantemento de automoción en ordes e condutores ou condutoras de camión de mercancías perigosas en carral. Peóns forestais en Culleredo e condutores ou condutoras de retroexcavadora, unha oferta mm, que hai no Concello de Cambre e outra oferta no Concello de Arteixo. Máis información, vostedes pode adquirir máis información en esa página emprego.xunta.org Portal Buscar Emprego. E estamos con cine. Cine en este mes de agosto aquí no noso concello en Cerceda porque o vindero sábado 21 vais a proyectar a película El Rey León no campo da feira de Cerceda en horario a partir das 10 e media da noite. E xa o sábado 28 para público adulto proxectarase ONS. Será na pista de aeromodelismo de Rodís ás 10 e media da noite. Vostede pode inscribirse e bueno ou pois anotarse ou inscribirse se deberá deixar un número de teléfono para que se poida comunicar con cada un de xeito individualizado. Pode inscribirse en ese número de teléfono que lles damos a coñecer o 981-68-50-01. E tamén recordamos que esa película que foi aprazada por mm, esas inclemencias meteorolóxicas Volando Boi, bueno, pois será proxetada próximamente, pero informaremos eh, tamén próximamente desa data de proxección. E ora estamos con solidaridade, con doazón de sangue, porque unha unidade de doazón de sangue estará próximamente en a silva, concretamente o día dazoito. E bueno, vostede poderá doar sangue no campo da feira, en horario de 4 a 9 da noite. E ademais recordamos que para ser doador, doador de sangue ten que ser maior de edade e pesar tamén máis de 50 kilos. E ademais deberá almorzar, para ir a doar e, eh, despois de xantar, esperar polo menos dúas horas. Levar consigo, ademais, a tarxeta de donante ou ben o documento nacional de identidade. E en tan solo 10 minutos poderá salvar vidas. E poden solicitar cita no teléfono 900 100 828. E estamos con outras noticias. Falamos desa de inspección técnica de vehículos agrícolas, xa que próximamente estarán, estará unha unidade móvil de inspección técnica de vehículos en Asilva. Eh, como é habitual, pues, esa inspección realizarase na esplanada da piscina de Asilva o 26 e 27 de agosto, en horario de 9 a 1, de 3 a 4 a 6 da tarde. Pode solicitarse a cita previa no número 902 30 9000 o ven en esa página de internet, en esa web ccity.com. que falamos des da plataforma Sos en a que esta plataforma Sos en fai un chamamento para que os veciños presenten alegacións contra o parque eólico de Meirama eh, contra o proxecto de aproveitamento do lago das en As entidades que forman parte do colectivo consideran que ambas as iniciativas son dañinas para a ZOA. Emplazan especialmente os residentes nos concellos de Cerceda, Ordes e Carral a actuar para poder frenalos. Recordan que o plazo para presentar esta reclamación que queren que sexen masivas rematan o próximo 7 de setembro. E ora de que mañan sábado vais a celebrar no noso Concello o quinto torneo de Xadrez, Concello de Cerceda Valedoiro, para o quinto circuito intercomarcal de Xadrez Deputación da Coruña. Celebrarase na Polideportiva de Cerceda a presentación, será a partir das 15.45 a primeira ronda xa comenzará as 4 e as 9 da noite xa será esa clausura. Os emparellamentos realizaránse mediante programa programa informático. O torneo será válido para o Elo de xadrez rápido. Para participar en este torneo hay que estar federado. E estamos xa con esa predicción meteorológica para a xornada de mañán sábado, porque non se agardan cambios significativos para mañán polo que será unha xornada de novo de tempo seco e soleado en xeral. Nas primeiras horas do día van a predominar as nubes baixas no terzo norte e co avance da xornada irán entrando as bretemas por puntos das Rías Baixas. As temperaturas quedarán sen cambios significativos ou con lixeiros ascensos, o que ocasionará unha Te sensación de calor pola tarde e o vento soplará frouxo de nordés E así, rematamos xa con esa predicción do tempo para a xornada de mañán Saudos de Tomás Ramos en radio, en control de son de Manuel Iris, en control e rización na televisión e que falou Marisol Rodríguez Gracias, mañán, estaremos de novo a partir da unha e media da tarde Que teñan vostedes un bo día